Ribeira colleu esta fin de semana un acto ao que acudiu o portavoz nacional do BNG Xavier Vence e que concentrou a varias decenas de veciños e gran parte da mocidade a pedo palco da música do malecón. O portavoz nacional insistiu na importancia de apoiar o proxecto do BNG Asambleas Abertas para a creación de oportunidades de emprego para a mocidade con políticas municipais que tratan de dinamizar o tecido productivo local e de apoio ao comercio de proximidade. No acto coa mocidade en Ribeira, o número 2 da candidatura nacionalista Luis Pérez Barral, de 21 anos, denunciou o exilio laboral da xente da súa xeración. Asegurou que as políticas do Partido Popular impulsan o exilio dos máis novos. Luis Pérez asegurou que só en Ribeira máis de 2.000 persoas de menos de 34 anos tiveron que fuxer nos últimos anos. Pérez Barral fixou un chamamento para que a mocidade confíe no proxecto que representa BNG Asambleas Abertas o 24 de maio, que se presenta como unha proposta política aberta con moita xente nova que se está incorporando e que aposta pola xente nova e polo emprego digno.